Ola, estes días estuve pensando como é que fan eses vídeos tan ben terminados, tan ben feitos, sin titubear, con certo espabilamento que eu non logro facer. Claro que eu improviso, non preparo os meus vídeos, eu improviso e conforme van salindo así vou falando, pero gustaríame a min ter ese verbo fluido, esa capacidade oratoria que ten moitos para facer os seus vídeos. Entón, pois, claro que eu sei que hai que formarse. Isto recórdame a unha vez que fun a Cuba, como eu teño familiares que son héroes da Revolución, nun momento dado fixeronlle un homenaxe a un familiar meu na provincia de Cienfuegos. Entón, resulta que cadrou que, como ese héroe da Revolución, pois facíanlle homenaxe cada certos anos, veu Fidel Castro. Entón, pois tuve unha ocasión de falar con ele, e nun momento dado pregunteille, dixen eu, como fai vostede para facer esses discursos de 4, 5, 6 horas sin ter un fallo, incluso non se perde no falar e parece que está improvisando, se vostede non fala, non lê ningún libro, nin lê ningún texto, e non se perde, leva o fio, e cando sale un pouco do fio volve a ele sin problemas, e iso costa moito traballo. E dixo-me, mira, para aprender tes que fiarte nun neno, un bebé. Cando nace, mete 2 anos para aprender a falar. O sea que, cando nace, mete 2 anos para poder decir algunha palabra. E iso é porque bote esses 2 anos escoitando. 2 anos escoitando aos outros e depois dos 2 anos ainda di algunhas palabras, non é capaz de facer nenhuma frase. E depois botou 2 ou 3 anos para empezar a facer frases. E aos 6, 7 anos pode xa ter unha conversación normal, personal. Entón, tú tens que saber que se queres aprender algo, se queres ter unha capacidade para facer oratoria, tens que escoitar moito, ter paciência, e depois de que teñas aprendido as bases, ainda tens que elaborar o discurso. Así que eu, pois, quedei impresionado con esta lección que me dou o compañeiro Fidel Castro. Así que vamos a facer o posible para facer uns vídeos o mellor posible, pero nunca chegarei, porque me falta tempo, para facer unha oratoria fluida e desparpasada que pode eu explicarme como quero. Pero, bueno, cada un fai co que ten. E tampouco non podo esperar a ter a perfección para facer algo. Así que agora teño que ir aí para a praia a facer un pouco de paseo pola area, porque hai que aproveitar o tempo que destas pequenas vacacións que me tomei. Así que ata pronto con outro novo vídeo.